Máis de 1000 racións de xouba para desfrutar deste peixe azul en Rianxo. O municipio recibiu un gran número de visitantes que non se quixeron perder a degustación do produto estrela rianxeiro. A xouba foi a total protagonista das últimas xornadas en Rianxo. A festa adicada a este peixe comezou o 23 de xullo con varias actividades, como a proxección do documental financiado pola Consellería do Mar para difundir a xouba de Rianxo e a súa arte de pesca. Trátase dunha viaxe que nos levará este manxar dende a ría aos nosos paladares. O patrón maior de Rianxo, Miguel Iglesias, destacou a importancia do xeito no municipio e na confraría local. A xouba de Rianxo é recoñecida en moitos sitios. Nós no 2014, cando entramos na cofradía, era algo que non se estaba explotando. A lonja non se abría, non se vendía en lonja, iban a outras lonjas, a Villajuán, a Ribeira. Foi algo que tiñamos entre ceja e ceja intentar recuperar. Empezamos a abrir a lonja continuamente, hasta o día de hoxe, que está creada unha marca, dando visualización, gracias ao Concello por seguir facendo esta festa, despois de que a ARE estuvera tamén ao cargo, darlle esa visualización de cara ao exterior e que sepan realmente o produto que temos nesta vila. O acto de inauguración tamén asistiu a directora territorial do Mar, quen destacou o papel de Rianxo no mundo pesqueiro. Rianxo, como sabemos, é unha vila de longa tradición mariñeira. Como ben mostra este bonito museo onde nos atopamos, que pon en valor a cultura mariñeira. Vila da que podedes presumir especialmente nestes días de festa. Situada na marxe norte da ría da Arousa, provincia da Coruña, é a máis extensa e produtiva das rías galegas. Rianxo é todo un referente na pesca de baixura e no marisqueo, como dicía o patrón maior. En concreto tamén da pesca da sardiña de tamaño mediano, xouba, coa tradicional arte de xeito. Tamén se di que é o lugar de orixen da mellor xouba, o peixe azul máis asociado ao verán e a Galicia. O alcalde da localidade, Julián Bustelo, destacou a importancia desta celebración para seguir impulsando a xouba. Unha celebración coa que, como cada tempada, festexamos a chegada da xouba ás nosas augas. Unha celebración coa que queremos seguir poñendo en valor un produto tan destacado como este, non só dentro das nosas fronteiras, senón tamén en países moi afastados do noso. Unha celebración coa que seguimos reivindicando o xeito como o que é unha arte de pesca sostible, con medio mariño e respetuosa coas diferentes especies que nel se atopan. É unha celebración coa que tamén lle queremos render unha profunda homenaxe a toda a xente da nosa vila, homes e mulleres traballadores que durante moitos anos ligaron o seu propio porvir ao da nosa ría. O Museo do Mar Rianxeiro xogou un papel clave nesta inauguración da Festa da Xouba, xa que os asistentes, entre eles o alcalde de Padrón e de Boiro, coñeceron os seus segredos. Onte foi un día grande da Festa da Xouba, onde se degustou este peixe elaborado de 4 formas distintas. En total repartíronse máis de 1000 racións, 200 kilos de xouba de Rianxo repartidos en 450 empanadas, 200 pratos de xouba guisada, 100 en escabeche e 500 frita. A ver, estamos no verán, hai turismo, a verdad que hai moita xente no pueblo de fora, esperemos que hoxe quede aquí na festa a probar este produto. En principio puxéramos 50 kilos para empanadas, fixemos 50 kilos para facer en escabeche guisada e 100 kilos para frita. Quen destacou todas as actividades que se foron desenvolvendo nas xornadas previas. Que é interesante dar a ver que como se está collendo que embarcacións tradicionales, embarcacións modernas, como foi a visita aos astilleros, como se pesca e todo eso. Non é que se interese por como interese máis pola captura, porque é un tipo de captura que a verdad que é moi bonita, sendo de noite, desmallando, ver a xente como desmalla de noite e a xouba como está mallada na peza, é unha experiencia moi bonita. Este ano a Comisión de Festas do Carme de Leiro foi a encargada de realizar a degustación. Con esta degustación poñemoslle casi o ramo á programación da Festa da Xouba, restan aínda no día de hoxe, no día de mañá, unhas visitas guiadas que hai programadas e mañá o concerto da banda de música xunto con brincadeira aquí na Praza Castelao. Esperemos que desfrutaran moito desta semana, esperemos que desfruten moito da xornada de hoxe e para comezar, antes de comer, nada mellor que desfrutar de Foco Fato e do seu baile das
das francadas, que nos leva tamén a mirar ao noso propio pasado, aos rianxeiros e rianxeiras que, como agora, viviron durante moitos anos do mar. Hoxe pechouse unha nova edición da Festa da Xouba de Rianxo coa visita guiada polo Rianxo Mariñeiro e co concerto da banda da Escola de Música Municipal con Brincadeira. Pa poñerlle o ramo á programación deste ano, aínda que o fin de semana seguirá aberta a campaña esta que fixemos este ano, que chamamos Tapea con xeito, para que tamén aquelas persoas que o desexen poidan ir aos establecementos adheridos á campaña a degustar as tapas que ali nos prepararon, non? Tanto a xente daqui, os veciños daqui que aproveitan o día festivo de hoxe e o bo tempo, como a xente de fora, de máis ou menos lonxe, que aproveita tamén para conocer Rianxo e aproveita tamén para degustar o noso produto estrela, non? Entón, bueno, creo que todo vai sair ben, o ambiente é fantástico, a temperatura aquí no campo de arriba tamén é adecuada e esperamos que todo saia ás mil maravillas. Unhas xornadas de exaltación da xouba na que houbo un gran número de visitantes.